Neste exato momento, enquanto você lê estas palavras, aproximadamente 100 bilhões de galáxias estão espalhadas pelo universo observável. Em cada uma dessas galáxias, existem centenas de bilhões de estrelas. Ao redor de muitas dessas estrelas, orbitam planetas. Alguns desses planetas estão na zona habitável, aquela faixa perfeita de distância onde a água pode existir em estado líquido. Os números são tão absurdos que desafiam qualquer tentativa de compreensão humana. E ainda assim, quando olhamos para o céu noturno, quando apontamos nossos radiotelescópios mais poderosos para o cosmos, quando analisamos décadas de dados astronômicos, encontramos apenas um silêncio ensurdecedor. Nenhum sinal, nenhuma mensagem, nenhuma evidência de que não estamos completamente sozinhos nesta imensidão cósmica. Era o verão de 1950. No Laboratório Nacional de Los Alamos, no Novo México, um grupo de físicos almoçava casualmente na cantina. Entre eles estaba Enrico Fermi, o homem que había construído o primeiro reactor nuclear do mundo apenas 8 anos antes. A conversa derivou para un tema aparentemente trivial: relatos recentes de avistamentos de discos voadores que dominaban as manxetes dos xornais americanos. Os cientistas rían, facían piadas sobre pequenos homens verdes. Entón, no medio de unha gargallada, Fermi parou abruptamente. Seu rosto asumiu aquela expresión que seus colegas coñecían ben, a expresión de un homem que acabara de perceber algo profundamente perturbador. Ele ollou ao redor da mesa e fez unha pergunta que ecoaría pelos próximos 70 anos da astronomía. Onde están todos? A pergunta parecía simples demais para vir de unha das mentes máis brillantes do século XX. Mas Fermi non estaba facendo unha pergunta casual. Él estaba apontando para un paradoxo matemático tan profundo que até hoxe non temos unha resposta satisfactoria. Nosa galaxia, a Vía Láctea, ten aproximadamente 13 billones e 600 millones de anos. O Sistema Solar ten apenas 4 billones e 600 millones de anos. Iso significa que existiron billones de anos antes de noso planeta sequer existir. Billones de anos, durante os quais outras civilizaciones poderían ter surxido, evoluído, desenvolvido tecnoloxía e comezado a explorar o cosmos. Agora considere a velocidade. Mesmo sen viaxes máis rápidas que a luz, mesmo usando apenas tecnoloxía que xa compreendemos teóricamente, unha civilización avanzada podería colonizar toda a galaxia en aproximadamente 10 millones de anos. Parece moito tempo? Para você e para min, sin. Mas para unha galaxia de 13 billones de anos, 10 millones de anos é menos que 1% de súa idade total. É como un piscar de ollos en escala cósmica. Se unha única civilización tecnolóxica tivese surxido en cualquier lugar da Vía Láctea há apenas 1 billón de anos atrás, ela tería tido tempo suficiente para colonizar a galaxia inteira 100 veces. Imagine súa cidade natal. Agora expanda súa visón para incluir todo o seu país. Depois todo o continente. Agora visualice o planeta Terra inteiro, ese ponto azul pálido flutuando no vacío. Afástese máis. A Lúa aparece. Depois Marte. Depois os xigantes gasosos, Júpiter e Saturno. Continúese afastando. O Sistema Solar inteiro agora cabe en súa visão, con o Sol reducido a unha estrela brillante entre moitas. Afástese aínda máis. Outras estrelas comezan a aparecer, millares delas, depois millóns. Você está vendo agora apenas unha pequena sezón do brazo espiral de Orión, onde noso Sistema Solar reside. A Vía Láctea inteira se estende por 100.000 anos-luz de diámetro. E nós ocupamos un ponto tan pequeno nesa vastidão que é matemáticamente indistinguível de cero. Mas aquí está o que torna o paradoxo verdadeiramente perturbador. Non estamos falando apenas de vida. Estamos falando de vida intelixente, de civilizacións tecnolóxicas capaces de se comunicar a través do espazo interestelar. E os números suxeren que debería haber moitas delas. En 2020, astrónomos da Universidade de Nottingham publicaron un estudo na revista The Astrophysical Journal. Usando estimativas conservadoras, baseadas en dados do telescopio Kepler, eles calcularan que debería haber pelo menos 36 civilizacións comunicativas activas apenas en nosa galaxia neste momento. 36. E esa é a estimativa máis pesimista. Outros cálculos suxeren millares, talvez millóns. Entón, onde están eles? Por que non recebemos neñún sinal? Porque o ceo noturno non está repleto de transmisións de radio alienígenas, de sondas robóticas explorando noso sistema solar,
de megaestruturas orbitando estrelas distantes, porque en máis de 60 anos de busca ativa a través do proxecto SETI, non detectamos nen mesmo un único sinal artificial inequívoco vindo do cosmos. O silencio é tan profundo, tan absoluto, que comezou a asustar até mesmo os cientistas máis optimistas. Frank Drake, o astrónomo que en 1961 formulou a famosa ecuación que leva seu nome, tentou cuantificar exactamente esa questão. A ecuación de Drake non é realmente unha ecuación no sentido tradicional. É máis unha forma de organizarnos a ignorancia, de listar todos os fatores que precisamos coñecer para estimar cuántas civilizacións comunicativas existen na galaxia. Ela comeza con a taxa de formación de estrelas adecuadas, multiplica pela frazón desas estrelas que teñen planetas, depois pela frazón de planetas que está unha zona habitável, depois pela frazón onde a vida realmente surxe, depois pela frazón onde a vida evolui para a inteligencia, depois pela frazón que desenvolve tecnoloxía de comunicación, e finalmente pelo tempo que esas civilizacións permanecen detectáveis. Cando Drake formulou súa ecuación pela primeira vez, a maioría deses números eran pura especulación. Non tiñamos idea de cuántas estrelas tiñan planetas, non sabíamos se zonas habitáveis eran comúns ou raras. Non tiñamos neñuma base empírica para estimar a probabilidade de vida surxir en un planeta adecuado. Mas nas últimas 2 décadas, algo extraordinario aconteceu. Comezamos a preencher eses espazos en branco con dados reais. E cada nova descoberta tornou o paradoxo aínda máis profundo. O telescopio espacial Kepler, lanzado en 2009, revolucionounos a comprensión de planetas extrasolares. Durante súa misión de 9 anos, ele observou máis de 500.000 estrelas e descubriu máis de 2.600 planetas confirmados. Mas o verdadeiro impacto non estaba nos números absolutos. Estaba no que eses números revelaban sobre a frecuencia de planetas. A análise estatística dos dados do Kepler suxere que prácticamente toda estrela na galaxia ten pelo menos un planeta. Toda estrela. Iso significa aproximadamente 200 billións de planetas son a Vía Láctea. E aproximadamente 20 billións deses planetas está unha zona habitável de súas estrelas. 20 billións de mundos potencialmente habitáveis, apenas en nosa galaxia. E existen aproximadamente 2 trillóns de galaxias no universo observável. Os números se tornan tan grandes que perden significado, mas vamos tentar manter a perspectiva. Se apenas un en cada millón deses planetas habitáveis desenvolvese vida, aínda teríamos 20.000 mundos con vida só na Vía Láctea. Se apenas un en cada 1.000 deses mundos con vida desenvolvese vida intelixente, aínda teríamos 20 civilizacións. E se apenas metade desas civilizacións desenvolvese tecnoloxía de comunicación, aínda deberíamos detectar 10 sinais. Mas non detectamos neñún. Cero. Nada. O grande silencio, como os astrónomos comezaron a chamalo, permanece ininterrupto. E cuanto máis aprendemos sobre a prevalencia de planetas habitáveis, cuanto máis refinamos nosos instrumentos de detección, cuanto máis tempo pasamos ouvindo o cosmos, máis perturbador ese silencio se torna. É como estar en unha cidade de millóns de habitantes e non ouvir neñún son. Como se todos tivesen desaparecido, deixando apenas predios vacíos e rúas silenciosas. En 1977, o radiotelescopio Big Ear da Universidade Estadual de Ohio detectou un sinal tan forte, tan claramente artificial en súas características, que o astrónomo Jerry Eman escreveu a palabra «wow» ao lado da impresión dos dados. O sinal «wow» durou 72 segundos e nunca máis foi detectado novamente, a pesar de decenas de tentativas de relocalizalo. Até hoxe, permanece o candidato máis promisor a un sinal extraterrestre intelixente que xa detectamos. E mesmo asín, a maioría dos cientistas acredita que probablemente tiña unha orixen natural que simplesmente non compreendemos. Iso nos leva a unha questão aínda máis profunda. Tal vez o problema non sexa que non estamos detectando sinais. Tal vez o problema sexa que non sabemos o que procurar. Pense niso. Toda nosa busca por intelixencia extraterrestre é baseada en suposicións sobre como unha civilización avanzada se comunicaría. Asumimos que eles usarían ondas de radio porque nós usamos ondas de radio. Asumimos que eles transmitirían sinais para o espazo porque nós transmitimos sinais para o espazo. Mas se unha civilización 1000 anos máis avanzada que a nosa use métodos de comunicación que nem sequer imaginamos,
E se eles se comunicaren a través de neutrinos ou ondas gravitacionais, ou algunha propiedade da física que aínda non descobrimos. Carl Sagan costumaba facer unha analogía perturbadora. Imagine unha colonia de formigas vivendo ao lado de unha rodovía moderna. As formigas poden detectar vibrações, poden sentir mudanzas químicas en seu ambiente, poden até perceber mudanzas na luz e temperatura. Mas elas são completamente incapazes de compreender o conceito de automóveis, de asfalto, de seres humanos dirigindo para o trabalho. A rodovía existe em uma dimensão de realidade que está além da capacidade cognitiva das formigas. Agora imagine que somos as formigas. E uma civilização avançada é a rodovía. Talvez eles estejam por toda parte, comunicándose constantemente, construindo estruturas inimagináveis, manipulando o propio tecido do espazo-tempo. E nós simplesmente non temos os sentidos ou a comprensión conceitual para percebelos. Mas esa explicación, por máis humilde que sexa, non resolve completamente o paradoxo. Porque mesmo que civilizacións moito avanzadas sexan indetectáveis para nós, debería haber civilizacións en níveis tecnolóxicos similares ao noso. Civilizacións que aínda usan ondas de radio, que aínda constroen telescopios ópticos, que aínda deixan pegadas detectáveis en seu ambiente. Onde están esas civilizacións? Por que non vemos evidencias de industrialización en larga escala en outros planetas? Por que non detectamos a poluición atmosférica de mundos alienígenas ou o calor residual de súas cidades, ou os sinais de súas transmisións de televisión vazando para o espazo? En 2015, astrónomos da Universidade Estadual da Pensilvania conduciran un estudo ambicioso. Eles analizaron dados infravermellos de 100.000 galaxias, procurando por asignaturas térmicas que indicarían civilizacións do tipo 3 na escala de Kardashev, civilizacións tão avanzadas que aproveitan a enerxía de galaxias inteiras. Encontraron 50 galaxias con emisións infravermellas incomúns, mas análise posterior suxeriu que todas esas anomalías poderían ser explicadas por procesos naturais, como formación estelar intensa ou poeira interestelar. Neñuma evidencia definitiva de enseñaría en escala galáctica, neñún sinal de que alguén lá fora teña alcanzado ese nivel de desenvolvimento tecnolóxico. Iso nos traz a unha das propostas de solución máis perturbadoras para o paradoxo de Fermi, o conceito do grande filtro. A idea é simples, mas súas implicacións son aterrorizantes. En algún lugar entre a química prebiótica e civilizacións capaces de colonizar galaxias, existe un paso extremamente improbável. Un filtro tan difícil de pasar que a vasta maioría das tentativas falla. A questão que mantén astrobiólogos acordados a noite é: onde está ese filtro? Ya pasamos por ele ou aínda está a nosa frente? Se o grande filtro está atrás de nós, se o paso difícil foi a orixen da vida, ou a evolución de células eucarióticas, ou o desenvolvimento de inteligencia, entón podemos respirar aliviados. Iso significaría que somos extraordinariamente sortudos, talvez únicos na galaxia, mas non estamos necesariamente condenados. Mas se o grande filtro está a nosa frente, se o paso difícil é a transición de civilización planetaria para civilización interestelar, entón o silencio cósmico asume un significado moito máis sombrío. Significaría que algo impede consistentemente civilizacións de alcanzar as estrelas. Algo que aínda non encontramos, mas que inevitablemente encontraremos. Robin Hanson, o economista que popularizou o conceito do grande filtro en 1998, argumentou que cada descoberta de vida alén da Terra na verdade piora nosas perspectivas. Se encontrarmos vida microbiana en Marte, iso suxere que a orixen da vida non é o filtro. Se encontrarmos vida complexa en Europa ou en Célado, iso suxere que a evolución de complexidade tamén non é o filtro. Cada vez que descobrimos que un paso é máis fácil do que pensábamos, aumentamos a probabilidade de que o filtro estexa a nosa frente. E se o filtro está a nosa frente, se é algo que todas as civilizacións tecnolóxicas eventualmente encontran, entón o silencio do cosmos non é un misterio, é un aviso. Pense nas ameazas que xa enfrentamos: mudanza climática, armas nucleares, inteligencia artificial descontrolada, enseñaría xenética mal aplicada, nanotecnoloxía destrutiva. Cada unha desas tecnoloxías teño potencial de acabar con a civilización humana. E estamos apenas no inicio de noso desenvolvimento tecnolóxico. Que outras ameazas existenciais aguardan civilizacións máis avanzadas? Que armadillas tecnolóxicas aínda non imaginamos? Talvez toda civilización que alcanza un certo nivel de capacidade tecnolóxica inevitablemente se autodestroi.
Talvez o silencio cósmico sexa o eco de 1 trillón de civilizacións que non conseguiron navegar pelos perigos de seu propio suceso. Mas existe outra posibilidade, igualmente perturbadora. Talvez eles estexan lá fora. Talvez estexan nos observando. E talvez teñan boas razóns para permanecer en silencio. Esta é a hipótese do zoolóxico, proposta pela primeira vez pelo astrofísico John Ball en 1973. A idea é que civilizacións avanzadas coñecen nosa existencia, mas deliberadamente evitan contacto, talvez para nos permitir desenvolver naturalmente, talvez para nos protexer de coñecimento que non estamos prontos para procesar, talvez simplesmente porque teñen unha política de non interferencia. A hipótese do zoolóxico parece reconfortante a primeira vista. Suxere que non estamos ociños, apenas protexidos. Mas cando você realmente pensa sobre súas implicacións, ela se torna profundamente perturbadora de unha maneira completamente diferente. Imagine que você é un cientista alienígena observando a Terra de unha estación orbital escondida. Você asiste en cuanto os humanos desenvolven agricultura, constroen cidades, inventan a escrita. Você observa en cuanto eles descobren o fogo, a roda, a electricidade. Você ve as guerras mundiais, as explosões nucleares, o lanzamento dos primeiros satélites. E durante todo ese tempo, você permanece en silencio. Você não intervém quando milhões morrem em genocídios. Você não oferece ajuda quando pandemias devastam populações. Você simplesmente observa, registra e mantém distância. Que tipo de ética permitiria isso? Que tipo de civilização consideraria moralmente aceitável assistir passivamente enquanto uma espécie inteligente sofre, luta e potencialmente se autodestrói? A hipótese do zoológico não nos oferece vizinhos cósmicos benevolentes. Ela nos oferece observadores frios, indiferentes, que nos tratam como espécimes em um experimento de longo prazo. Mas talvez estejamos sendo generosos demais ao assumir que eles se importam o suficiente para nos observar. Existe uma explicação ainda mais sombria para o silêncio. Talvez civilizações avançadas simplesmente não se importem conosco. Talvez sejamos tão irrelevantes para elas quanto uma colônia de bactérias é para nós. Pense em quantas vezes hoje você conscientemente decidiu não se comunicar com formigas. A resposta é zero, porque você nem sequer considera formigas como potenciais parceiros de comunicação. Elas existem em uma escala de relevância tão baixa que simplesmente não entram em sua consciência como seres com os quais vale a pena interagir. Agora imagine uma civilização 1 milhão de anos mais avançada que a nossa. Para eles, a diferença entre nossa inteligência e a de formigas pode ser insignificante. Eles podem ter transcendido preocupações biológicas, podem existir como inteligências digitais distribuídas por galáxias inteiras, podem ter resolvido todos os problemas que ainda nos atormentam. ¿Por qué se comunicarían conosco? O que poderíamos posiblemente oferecer que tería valor para seres así? Esta é a hipótese da transcendencia, e ela suxere algo profundamente humillante. Talvez o silencio non sexa sobre eles escondendo súa presenza. Talvez sexa sobre nós sendo fundamentalmente desinteresantes. Mas vamos considerar unha posibilidade aínda máis perturbadora. E se o silencio non for pasivo? E se for ativo? E se civilizacións avanzadas non apenas evitaren contacto, mas activamente suprimiren o surximento de novas civilizacións tecnolóxicas. Esta é a hipótese da floresta sombría, popularizada pelo autor de ficción científica Liu Cixin en súa triloxía O problema dos tres corpos. A lóxica é brutalmente simples. No cosmos, você non pode saber as intencións de outras civilizacións. Você non pode confiar que elas sexan pacíficas. E unha vez que você revela súa localización, você se torna vulnerável. Por tanto, a estrategia de sobrevivencia máis racional é permanecer escondido e eliminar cualquier civilización que você detectar antes que ela se torne unha ameaza. Imagine a galaxia como unha floresta escura á noite. Cada civilización é un cazador movéndose silenciosamente entre as árbores, sabendo que outros cazadores están lá fora. O primeiro a facer barullo, o primeiro a acender unha fogueira, o primeiro a revelar súa posición é o primeiro a morrer. O silencio non é misterio. É sobrevivencia. Se esta hipótese estiver correta, entón cada sinal de radio que transmitimos para o espazo, cada mensaxe que enviamos a través do proxecto METI, cada tentativa ativa de contactar intelixencias extraterrestres, non é un gesto de esperanza.
É um convite para nossa própria destruição. Em 2015, um grupo de cientistas liderado por Stephen Hawking publicou uma carta aberta alertando contra transmissões ativas para o espaço. Hawking argumentou que, com base na história da humanidade, encontros entre civilizações com diferentes níveis tecnológicos raramente terminam bem para a civilização menos avançada. Ele citou o destino dos povos indígenas das Américas após o contato europeu. Ele sugeriu que alienígenas avançados poderiam ser nômades, esgotando recursos de planetas e seguindo em frente, e que a Terra poderia parecer um alvo atraente. A comunidade científica se dividiu. Alguns argumentaram que qualquer civilização capaz de viaxe interestelar já teria detectado nossa presença a través de nossas transmisións de radio e televisão, que vazan para o espaço há mais de 100 anos. Outros responderon que esas transmisións pasivas son moito fracas para seren detectadas a grandes distancias, mas transmisións direcionadas e poderosas serían como acender un farol no escuro. O debate continúa. E en cuanto debatemos, continuamos transmitindo. En 2017, o proxecto Messaging Extraterrestrial Intelligence enviou unha mensaxe para o sistema estelar GJ-273, localizado a 12 anos-luz de distancia. A mensaxe incluía informações sobre matemática, física, química e bioloxía terrestres. Se houber alguén lá para recebela, eles saberán exactamente onde estamos e terán unha comprensión básica de nosa capacidade tecnolóxica. Foi un ato de esperanza ou de imprudencia suicida? Non saberemos por pelo menos 24 anos, o tempo que levaría para unha resposta chegar. Mas tal vez estexamos pensando sobre iso da maneira errada. Tal vez o problema non sexa que civilizacións avanzadas son hostís ou indiferentes. Tal vez o problema sexa que civilizacións simplesmente non dura un tempo suficiente para se tornaren detectáveis en escala galáctica. Considere a liña do tempo da civilización humana. A agricultura surxiu há aproximadamente 12.000 anos. A escrita há cerca de 5.000 anos. A revolución industrial comezou há apenas 250 anos. E desenvolvemos a capacidade de nos comunicar a través do espazo interestelar a menos de 100 anos. 100 anos. En unha galaxia de 13 billións de anos, nosa xanela de detectabilidade até agora é de 0,000007% da idade da galaxia. É un piscar de ollos tan breve que é quase imperceptível. Agora considere cuánto tempo nosa civilización pode durar. Somos optimistas e asumimos que sobreviveremos por máis 1000 anos. Ou 10.000 anos. Ou até mesmo 100.000 anos. Mesmo no cenario máis optimista, nosa xanela total de detectabilidade sería unha frazón minúscula da historia galáctica. E se todas as civilizacións tiveren xanelas de detectabilidade similarmente breves? E se o problema non for que non existen outras civilizacións, mas que elas surgen e desaparecen tan rapidamente que a probabilidade de dúas civilizacións existiren simultaneamente e seren capaces de se detectar é astronómicamente baixa. Imagine que você está en un estadio de futebol con capacidade para 100.000 persoas. Mas en vez de todos chegaren ao mesmo tempo, cada persoa aparece aleatoriamente en algún momento, durante un período de 24 horas, fica por exactamente un minuto e depois desaparece. Qual é a probabilidade de você encontrar outra persoa durante ese un minuto no estadio? Extremamente baixa, mesmo que 100.000 persoas eventualmente pasen pelo mesmo espazo. Esta é a hipótese da xanela temporal. E ela suxere que o universo pode estar repleto de civilizacións, apenas non ao mesmo tempo. Somos como navíos pasando na noite cósmica, cada un brillando brevemente antes de desaparecer na escuridão. Mas iso levanta unha questão aínda máis profunda. Por que as xanelas serían tan breves? Por que civilizacións non durarían millóns ou billóns de anos? A resposta pode estar na propia natureza do progreso tecnolóxico. Tecnoloxía avanza exponencialmente. O que levou 1000 anos para alcanzar no pasado, agora leva décadas. O que levou décadas, agora leva anos. E esa aceleración non mostra sinais de desaceleración. Ray Kurzweil, inventor e futurista, argumenta que estamos nos aproximando de unha singularidade tecnolóxica, un ponto onde a inteligencia artificial supera a inteligencia humana e comeza a mellorar a sí mesma en un ciclo de feedback que se acelera alén de nosa capacidade de comprensión ou controle. Ele prevé que iso acontecerá por volta de 2045. Se ele estiver correto, entón en apenas 20 anos, a civilización humana como a coñecemos pode non existir máis. Non porque fomos destruídos, mas porque fomos transformados en algo fundamentalmente diferente.
algo que pode non ter interese en transmitir sinais de radio para o espazo, algo que pode operar en escalas de tempo e espazo que torna unha comunicación interestelar tradicional irrelevante. Ese toda a civilización tecnolóxica pasar por unha singularidade similar. Ese a xanela entre desenvolver tecnoloxía de comunicación e transcender a necesidade de comunicación for medida en décadas ou séculos, non en millóns de anos. Iso explicaría o silencio. Non porque non existan outras civilizacións, mas porque no momento en que unha civilización se torna capaz de comunicación interestelar, ela está apenas a algúns pasos de se transformar en algo que non se comunica da maneira que esperamos. Mas existe un contraargumento poderoso a todas esas explicacións. Se civilizacións avanzadas existen, mesmo que sexan raras, mesmo que sexan breves, mesmo que transcendan nosa comprensión, elas aínda deberían deixar evidencias físicas de súa existencia. Estruturas, artefactos, modificacións en larga escala de seu ambiente. En 1960, o físico Freeman Dyson propós que unha civilización suficientemente avanzada eventualmente construiría unha esfera ao redor de súa estrela para capturar toda a súa enerxía. Unha esfera de Dyson sería detectável da Terra como unha estrela co emisións infravermellas incomúns, mas sen luz visível. Desde entón, astrónomos procuraron por asinaturas de esferas de Dyson. En 2015, a estrela KIF 8462852, tamén coñecida como estrela de Tabi, mostrou padróns de escurecimento tan extraños que algúns especularon que podería ser unha megaestrutura alieníxena en construción. A estrela escurecía de forma irregular, ás veces en até 22%, en padróns que non correspondían a ningún fenómeno natural coñecido. A Internet explodiu con especulación. Finalmente, depois de décadas de busca, tiñamos evidencia de enxeñaría alienígena en escala estelar? Telescopios ao redor do mundo se voltaron para a estrela de Tabi. Dados foron analizados e reanalizados. E lentamente, unha explicación máis mundana emerxiu. Probablemente era apenas poeira, unha nuben de detritos de un cometa fragmentado orbitando a estrela en un padrón irregular. Probablemente, mas non certamente. E esa incerteza é reveladora. Mesmo cuando encontramos algo xenuinamente anómalo, algo que desafía a explicación fácil, nosa primeira reacción é procurar por causas naturais. E xeralmente as encontramos porque o universo é extraño o suficiente sen precisar invocar alienígenas. Mas se estivermos sendo excesivamente conservadores, e se nosa relutancia en aceitar explicacións extraordinarias estéxanos cegando para evidencias que están ben a nosa frente? En 2017, astrónomos detectaran o primeiro obxecto interestelar coñecido pasando pelo sistema solar. Eles o chamaron de Oumuamua, que significa batedor en havaiano. E Oumuamua era extraño, moito extraño. Primeiro, súa forma. Observacións suxeriron que era extremamente alongado, con unha proporción de comprimento para largura de pelo menos 10:1, posiblemente moito maior. Ningún asteroide ou cometa natural coñecido ten unha forma tan extrema. Segundo, súa traxectoria. Oumuamua acelerou ao deixar o sistema solar de unha maneira que non podía ser explicada apenas pela gravidade do Sol. Cometas aceleran cando o xelo en súa superficie vaporiza, criando un efeito de foguete. Mas Oumuamua non mostrou nenhuma cauda de cometa, nenhuma evidencia de desgaseificación. Terceiro, súa orixen. Rastreando súa traxectoria de volta, parecía vir da dirección da estrela Vega. Mas Vega non estaba naquela posición cando Oumuamua comezou súa jornada. El estaba viaxando pelo espazo interestelar por tanto tempo que súa estrela de orixen non pode ser determinada. A maioría dos astrónomos propós explicacións naturais. Tal vez fose un tipo incomún de cometa con composición que non produz cauda visível. Tal vez súa forma alongada fose resultado de procesos de formación que non compreendemos completamente. Tal vez a aceleración fose causada por desgaseificación de hidrogenio molecular que sería invisível para nosos telescopios. Mas Avi Loeb, presidente do Departamento de Astronomía de Harvard, propós algo diferente. Ele suxeriu que o Oumuamua podería ser unha vela solar, unha nave espacial impulsionada pela presión da luz estelar. Ele argumentou que a forma alongada, a aceleración inexplicada e a falta de desgaseificación eran todas consistentes con tecnoloxía artificial. A comunidade científica reagiu con ceticismo intenso. Alegazones extraordinarias requeren evidencias extraordinarias,
e Oumuamua ya estaba moito lonxe para a observación detallada. Mas Loeb manteve súa posición, argumentando que descartar a hipótese de tecnoloxía alienígena sen investigación adecuada era tan anticientífico cuanto aceitalas en evidencias. E ele tiña un punto. Se nunca considerarmos seriamente a posibilidade de artefactos alienígenas, como saberíamos recoñecer un se o encontrásemos? Estamos tan condicionados a procurar por explicacións naturais que podemos estar sistemáticamente ignorando evidencias de inteligencia extraterrestre. Mas aquí está o problema fundamental. Mesmo que Oumuamua fose unha sonda alienígena, mesmo que a estrela de Tabi fose unha esfera de Dyson en construción, iso aínda non resolvería o paradoxo de Fermi. Porque esas serían evidencias de civilizacións individuais, non de unha galaxia repleta de vida intelixente. Se civilizacións tecnolóxicas fosen comúns, non deberíamos ver apenas unha ou dúas anomalías ambiguas. Deberíamos ver evidencias por toda parte. Deberíamos ver estrelas sendo envolvidas en esferas de Dyson aos millares. Deberíamos ver sondas interestelares pasando pelo sistema solar regularmente. Deberíamos ver sinais de enxeñaría planetaria, de mineración de asteroides en escala industrial, de modificación atmosférica. E non vemos nada diso. O universo parece notablemente intocado por intelixencia. As galaxias iron de acordo con as leis da física. As estrelas nacen e morren en ciclos naturais. Os planetas orbitan sen interferencia. É como se o cosmos inteiro fose un xardín selvaxen, crecendo sen xardineiro. Iso nos tras de volta a que está un central. Onde están todos? E porque, cuanto máis procuramos, máis ociños parecemos estar. Mas existe un experimento que raramente discutimos cando falamos sobre o paradoxo de Fermi. Un experimento que non envolve telescopios ou ecuaxois, mas que pode ser o máis revelador de todos. En 1961, o neurocientista John Lilly conduciu unha serie de experimentos tentándose comunicar con golfiños. Ele acreditaba que se pudésemos establecer comunicación con outra especie intelixente en noso propio planeta, iso nos prepararía para eventual contacto con intelixencia extraterrestre. Os experimentos fallaron. Non porque os golfiños non sexan intelixentes, eles son. Seus cérebros son maiores que os nosos en termos absolutos, con áreas de procesamento emocional e social extraordinariamente desenvolvidas. Eles ten linguaxe, cultura, até nomes individuais que outros golfiños usan para xamalos. Mas a intelixencia deles opera en unha dimensión fundamentalmente diferente da nosa. Eles non constroen ferramentas porque non teñen maus. Non desenvolven tecnoloxía porque viven en un ambiente tridimensional fluido onde a física funciona de maneira diferente. Non escreven porque non ten superficies estáveis para escrever. E aquí está o ponto crucial. Golfiños existen há aproximadamente 10 millóns de anos. Moito máis tempo que humanos modernos. Se intelixencia inevitablemente leva a tecnoloxía, golfiños deberían ter desenvolvido civilización subacuática a millóns de anos. Mas non desenvolveron, porque intelixencia non é suficiente. Você precisa de intelixencia máis ambiente adecuado, máis presión evolutiva específica, máis pura sorte. Agora amplíe esa lógica para a escala cósmica. Quantas formas de intelixencia poden existir que simplesmente non se manifestan de maneiras que recoñeceríamos como civilización? Quantos océanos alienígenas poden abrigar mentes brillantes que nunca construirán radiotelescopios porque non ten conceito de estrelas? Mas vamos máis fundo. Porque o experimento de Lilly revelou algo aínda máis perturbador. Mesmo cando tentamos nos comunicar con especies terrestres inteligentes, especies que compartillan billóns de anos de historia evolutiva conosco, especies cuxos cerebros son feitos das mesmas proteínas e neurotransmisores que os nosos, aínda fallamos completamente. Non conseguimos establecer comunicación significativa con golfiños, ou con elefantes, que demonstran luto, empatía e memoria de longo prazo, ou con corvos, que fabrican ferramentas e resolven problemas de múltiplas etapas, ou con polvos, cuxa intelixencia evoluiu de forma completamente independente da nosa, en un ramo separado da árbore da vida. Se non conseguimos nos comunicar con intelixencias terrestres, como esperamos nos comunicar con intelixencias que evoluíron en planetas con química diferente, sob estrelas diferentes, con historias evolutivas que non compartillan neñún ancestral común conosco? Tal vez o paradoxo de Fermi non sexa sobre a ausencia de vida intelixente. Tal vez sexa sobre a imposibilidade fundamental de recoñecer ou comunicar con formas de inteligencia radicalmente diferentes da nosa.
Cuando Lily tentou se comunicar con golfiños, ele asumiu que comunicación significaba troca de información a través de símbolos. Ele tentou ensinar golfiños a usar linguaxe inhumana, a responder a comandos, a expresar conceitos a través de sons ou xestos que humanos pudese interpretar. Ele nunca considerou seriamente a posibilidade de que golfiños xa estivésense comunicando de maneiras que ele era fundamentalmente incapaz de perceber. Que seus cliques e asobíos carregasen camadas de significado que cérebros humanos non evoluíron para procesar. Que súa comunicación pudese ser tan rica e complexa cuanto a nosa, apenas operando en dimensões que non podemos asesar. E se estivermos facendo exactamente o mesmo erro en escala cósmica. E se civilizacións alienígenas estiveren transmitindo constantemente, mas en frecuencias ou a través de meios que nosos instrumentos non foron proxetados para detectar? E se elas estivérense comunicando a través de modulación de campos gravitacionais ou padróns en radiación cósmica de fundo ou manipulación de constantes físicas fundamentais? Pense en como a comunicación humana evoluiu. Comezamos con sons vocais. Depois desenvolvemos escrita. Depois telégrafo, radio, televisión, internet. Cada salto tecnolóxico mudou non apenas como nos comunicamos, mas o que consideramos comunicación. Unha persoa do século XVIII, transportada para o presente, non recoñecería a maior parte de nosa comunicación como comunicación. Eles verían persoas ollando para retángulos brillantes, tocando en superficies de vidro, usando fones de ouvidos en fíos. Eles non terían conceito de dados digitais, de transmisións en fío, de comunicación a través de satélites orbitando a Terra. Agora imagine unha civilización 1000 anos máis avanzada que a nosa. Ou 10.000 anos. Ou 1.000.000 de anos. Que formas de comunicación eles desenvolveran que están tan alén de nosa comprensión cuanto Internet está alén da comprensión de alguén da idade da pedra. Civilizacións alienígenas poden operar sobre restricións completamente diferentes. Poden ter evoluído en planetas con gravidade 10 veces maior que a da Terra, tornando viaxen espacial físicamente imposível. Ou en mundos oceánicos en superficie sólida, onde o conceito de construir estruturas non faz sentido. Ou en atmosferas tan densas que ondas de radio non podense propagar. Ou tal vez máis perturbador, poden ter evoluído en escalas de tempo radicalmente diferentes das nosas. En 2006, pesquisadores da Universidade de Washington conduciran un experimento fascinante. Eles criaran unha simulación de computador de evolución en un ambiente digital, permitindo que organismos virtuais evoluísen por millóns de xerações. O que descubriron foi sorprendente. A velocidade da evolución non era constante. Ela aceleraba dramáticamente cando novas nichos ecolóxicos se abrían, cando novas presóns selectivas surgían, cando o ambiente mudaba rapidamente. En condicións estáveis, a evolución desaceleraba quase até parar, mas en condicións de mudanza rápida, ela explodía en diversidade e complexidade. Agora aplique iso a planetas alienígenas. Un planeta orbitando unha estrela aná vermella estável pode ter condicións ambientais que mudan moito lentamente ao longo de billóns de anos. A evolución lá pode ser glacialmente lenta. Civilización pode levar 100 billóns de anos para emergir. Mas un planeta en un sistema estelar binario, con mudanzas climáticas dramáticas a cada poucas décadas, pode ter evolución acelerada. Civilización pode emergir en apenas algúns millóns de anos. E aquí está o problema. Se a velocidade da evolución varía dramáticamente entre diferentes ambientes planetarios, entón a xanela de tempo durante a cual civilizacións existen tamén varía. Tal vez algunhas civilizacións evolúan tan lentamente que aínda están no equivalente ao noso Cambriano, en cuanto xa existen a billións de anos. Tal vez outras evolúan tan rapidamente que pasan de química prebiótica a singularidade tecnolóxica en apenas algúns millóns de anos. Se for ese o caso, a probabilidade de dúas civilizacións existiren no mesmo estaxio de desenvolvimento ao mesmo tempo tórnase astronómicamente pequena. Non porque civilizacións sexan raras, mas porque elas operan en escalas de tempo incompatíveis. É como tentar ter unha conversa con alguén que vive 1.000.000 de veces máis rápido ou máis devagar que vosé. Para eles, súa vida inteira pasaría en un piscar de ollos. Para vosé, unha única palabra deles levaría milenios para ser pronunciada. En 2017, astrónomos descubriran o sistema TRAPPIST-1. 7 planetas do tamaño da Terra, orbitando unha estrela aná vermella, a apenas 39 anos luz de distancia. 3 deses planetas están na zona habitável.
Anás vermellas são as estrelas mais comuns na galáxia, representando aproximadamente 70% de todas as estrelas. E elas vivem trilhões de anos, muito mais que estrelas como nosso Sol. Isso significa que planetas ao redor de anás vermelhas têm trilhões de anos para desenvolver vida. Trilhões de anos para a evolução operar. Se vida é inevitável dado tempo suficiente, então planetas ao redor de anás vermelhas deveriam estar repletos de biosferas antigas e complexas. Mas existe um problema. Anás vermelhas são violentamente ativas quando jovens, bombardeando seus planetas com radiação intensa e erupções estelares que podem arrancar atmosferas inteiras. E planetas na zona habitável de anás vermellas orbitan tão perto de suas estrelas que provavelmente están travados por maré, sempre mostrando a mesma fase para a estrela. Iso significa un lado do planeta en luz perpetua, o outro en escuridão eterna. Temperaturas extremas, ventos atmosféricos violentos, condições que parecen hostís á vida como a coñecemos. Mas talvez vida non sexa como a coñecemos. Talvez biosferas alienígenas prosperen en condições que consideramos imposíveis. Talvez civilizacións evolúan en mundos travados por maré, desenvolvendo tecnoloxía e cultura en unha faixa estreita de zona crepuscular entre luz e escuridão eternas. E se for ese o caso, entón nosa busca por vida semellante á Terra en planetas semellantes á Terra, ao redor de estrelas semellantes ao Sol, pode estar sistemáticamente perdendo a maior parte da vida no universo. En 2010, a NASA anunciou a descoberta de unha bacteria no lago Mono na California que podería incorporar arsenio en seu DNA no lugar de fósforo. Se confirmado, iso significaría que vida podería usar unha química fundamentalmente diferente da que coñecemos. A descoberta foi posteriormente contestada, con estudos suxerindo que a bacteria apenas toleraba arsenio, non o usaba en seu DNA. Mas a controversia revelou algo importante. Estamos tan condicionados a procurar por vida baseada en carbono, usando agua como solvente, con DNA y RNA como material xenético, que podemos estar cegos a formas de vida radicalmente diferentes. ¿Y se existir vida baseada en silicio en mundos con temperaturas extremadamente altas? ¿Y se existir en organismos que usan amonia líquida o metano líquido como solvente en vez de agua? ¿Y se existir en formas de vida que non usan química orgánica de forma alguma, mas operan a través de procesos que nen recoñeceríamos como bioloxía? O astrofísico Paul Davies propós unha idea perturbadora. Tal vez xa teñamos encontrado vida alienígena, mas non a recoñecemos porque non se parece con nada que esperábamos. Ele aponta para fenómenos como nubens de Venus, que contén compostos químicos que na Terra só son producidos por organismos vivos. Ou os iatos de Encélado, que contén moléculas orgánicas complexas. Ou os padróns sazonais de metano en Marte, que varían de maneiras que procesos geolóxicos non explican facilmente. Cada unha desas anomalías ten explicacións non biolóxicas posíveis, mas e se estivermos sendo excesivamente conservadores? E se estivermos descartando evidencias de vida porque ela non se encaixa en nosas categorías preconcebidas? Mas mesmo que aceitemos a posibilidade de vida radicalmente diferente, iso aínda non resolve o paradoxo de Fermi. Porque o paradoxo non é sobre vida en xeral, é sobre vida intelixente. Sobre civilizacións tecnolóxicas capaces de comunicación interestelar. E aquí chegamos ao cerne da questão. O que exactamente queremos dicer con inteligencia? Cuando procuramos por inteligencia extraterrestre, procuramos por sinais de tecnoloxía. Ondas de radio, megaestruturas, modificación planetaria. Asumimos que inteligencia inevitablemente leva a tecnoloxía, e tecnoloxía inevitablemente deixa marcas detectáveis. Mas esa suposición é baseada en unha amostra de tamaño 1, nós mesmos. E mesmo en noso propio planeta, vemos formas de inteligencia que non levan a tecnoloxía. Golfiños ao intelixentes, mas non constroen ferramentas. Elefantes teen memoria e estrutura social complexas, mas non desenvolven agricultura. Corvos resolven problemas, mas non escreven libros. E se a inteligencia for moito máis común no universo do que tecnoloxía? E se a maioría das formas de intelixencia simplesmente non siga o camiño que seguimos? Tal vez estejamos procurando por algo extremamente raro. Non apenas vida complexa, non apenas vida intelixente, mas vida intelixente que desenvolve tecnoloxía de comunicación de longo alcance. E tal vez esa combinación específica sexa tão improbável que somos de fato os primeiros en nosa galaxia a alcanzala. Mas existe un contraargumento poderoso. Se somos os primeiros, se realmente somos únicos en nosa capacidade tecnolóxica,
então temos uma responsabilidade extraordinária. Porque se fallarmos, se nos autodestruirmos antes de nos tornarmos uma espécie multiplanetaria, então talvez não haxa ninguém máis. Talvez a xanela de oportunidade para a vida inteligente se espallar pelo cosmos se fexe e o universo retorne ao silencio por bilhões de anos até que outra civilización tente novamente. Ou talvez nunca tente novamente. Talvez as condições que permitiran nosa evolución sexan tão específicas, tão improbáveis, que nunca se repitan. E iso nos traz de volta ao experimento de Lily. Porque o verdadeiro insight de seus experimentos con golfiños non foi sobre comunicación. Foi sobre perspectiva. Lily percebeu que estaba tentando forzar golfiños a se comunicaren en termos humanos, en vez de tentar entender comunicación en termos de golfiños. El estaba impondo súa propia estrutura conceitual en unha forma de inteligencia que operaba sobre principios completamente diferentes. E estamos facendo exactamente o mesmo erro en escala cósmica. Estamos procurando por civilizacións que se comunican como nós, que constroen como nós, que pensan como nós. Mas e se o universo estiver repleto de formas de inteligencia que simplesmente non se encaixan en nosas categorías, que non transmiten sinais de radio porque ten formas de comunicación máis eficientes, que non constroen megaestruturas porque transcendera unha necesidade de manipulación física de materia, que non colonizan galaxias porque encontraran formas de existencia que tornan a expansión física irrelevante? Tal vez o silencio cósmico non sexa silencio de forma alguma. Tal vez sexa unha sinfonía tocando en frecuencias que nosos instrumentos non foron proxetados para ouvir, en dimensóns que nosa física aínda non descubriu, en escalas de tempo que nosa civilización xoven aínda non aprendeu a perceber. E se for ese o caso, entón o paradoxo de Fermi non é un paradoxo, é un espello, refletindo de volta nosas propias limitacións, nosos propios preconceitos, nosa propia incapacidade de imaginar formas de existencia radicalmente diferentes da nosa. Mas iso nos deixa con unha questão aínda máis profunda. Se non podemos recoñecer ou comunicar con inteligencia radicalmente diferente da nosa, entón o que iso dis sobre noso lugar no cosmos? Estamos ociños non porque non existe ninguén máis, mas porque somos fundamentalmente incapaces de perceber ou interasir con quen está lá fora. E se a resposta for sin, entón tal vez a verdadeira traxedia do paradoxo de Fermi non sexa que estamos ociños, e que podemos estar cercados por inteligencia, por civilización, por maravillas alén de nosa imaginación, e aínda asín permanecer eternamente isolados, presos en nosa propia bolla perceptual, incapaces de alcanzar alén dos limites de nosa propia cognición. Como golfiños nadando sob navíos, conscientes de que algo grande está acima deles, mas incapaces de comprender o que realmente é. E tal vez esa sexa a lición máis importante que o paradoxo de Fermi teña nos ensinar, que o universo é moito maior, moito máis extraño, moito máis rico en posibilidades do que nosa imaginación limitada pode conceber. Que nosa busca por vida inteligente non é apenas sobre encontrar outros, é sobre expandir nosa propia comprensión do que vida, inteligencia e civilización poden ser. E que o verdadeiro teste de nosa maturidade como especie non é se conseguimos detectar sinais alienígenas, e se conseguimos transcender nosas propias limitacións conceituais o suficiente para imaginar formas de existencia que actualmente están alén de nosa comprensión. Mas existe un problema fundamental con esa conclusión reconfortante. Un problema que a maioría dos cientistas prefere non discutir públicamente, porque as implicacións son profundamente perturbadoras. Se realmente estivermos ociños, se formos a única civilización tecnolóxica en nosa galaxia, ou tal vez en todo o universo observável, entón cada decisión que tomamos carrega un peso moral extraordinario. Non apenas para nosa propia especie, mas para o propio conceito de inteligencia consciente no cosmos. Pense niso. Se somos únicos, entón somos os únicos ollos a través dos quais o universo pódese observar, os únicos ouvidos a través dos quais pódese ouvir, a única mente a través da cual pódese coñecer. Carl Sagan expresou iso de forma poética. Somos unha maneira do cosmos coñecer a si mesmo. Mas se formos a única maneira, entón nosa extinción non sería apenas unha tragedia humana. Sería unha tragedia cósmica. O universo retornaría á inconsciencia, bilhões de galaxias girando en silencio eterno, sem ninguém para testemunhar sua beleza ou compreender suas leis. E aqui chegamos ao verdadeiro terror do paradoxo de Fermi. Não é apenas que possamos estar sozinhos, é que podemos estar sozinhos e ainda assim falhando em proteger essa centelha única de consciência. Mudança climática acelerada.
Arsenais nucleares capazes de destruir a civilização múltiplas vezes. Inteligência artificial desenvolvendo-se mais rápido do que nossa capacidade de controlá-la. Engenharia genética com potencial para criar patógenos devastadores. Nanotecnologia que poderia transformar a biosfera em lodo cinza. Cada uma dessas ameaças é real. Cada uma é resultado direto de nosso sucesso tecnológico. E cada uma tem o potencial de nos transformar em mais uma civilização silenciosa, mais um experimento cósmico que falhou. Vamos examinar as explicações para o paradoxo de Fermi com honestidade científica brutal. Porque existem 3 categorias principais de soluções propostas e cada uma delas tem problemas sérios. Primeira categoria. Eles não existem. Esta é a solução mais simples. Vida inteligente é tão improvável que somos de fato únicos, ou pelo menos extremamente raros. O grande filtro está atrás de nós, em algum passo da evolução que foi tão difícil que aconteceu apenas uma vez em trilhões de tentativas. O problema com essa explicação é que ela contradiz tudo o que aprendemos sobre a prevalência de condições habitáveis. 20 bilhões de planetas na zona habitável só na Via Láctea. Moléculas orgânicas complexas encontradas em nuvens interestelares. Aminoácidos em meteoritos. Água líquida em múltiplas luas do Sistema Solar. O universo parece estar configurado para produzir vida. Os ingredientes estão por toda parte. As condições são comuns. Então, por que o produto final seria tão raro? A menos que haja algo sobre a transição de química para a biologia que seja muito mais difícil do que imaginamos. Algo que requer não apenas os ingredientes certos e as condições certas, mas também uma coincidência extraordinária de eventos que acontece apenas uma vez en trilhões de planetas. Mas mesmo que aceitemos iso, ainda temos un problema. Porque se a vida é tão rara, então encontrar cualquier evidencia de vida alén da Terra, mesmo vida microbiana, sería devastador para esa explicación. E estamos cada vez máis perto de ter a tecnoloxía para detectar bioasinaturas en atmosferas de exoplanetas. Se encontrarmos metano e oxixenio coexistindo en unha atmosfera alienígena, se detectarmos clorofila ou seus equivalentes alienígenas, se virmos cualquier evidencia de que a vida surxiu independentemente en outro mundo, entón a explicación de que somos únicos colapsa inmediatamente. E iso nos deixaría co unha conclusión aínda máis perturbadora. Vida é común, mas intelixencia tecnolóxica non é. O filtro non está na orixen da vida, mas en algún lugar no longo camiño de microbios a civilizacións. Segunda categoría. Eles existen, mas non podemos detectalos. Esta categoría inclui varias subexplicacións. Tal vez eles usen tecnoloxías de comunicación que non compreendemos. Tal vez teñan transcendido a necesidade de comunicación física. Tal vez vivan en simulacións computacionais. Tal vez teñanse transformado en algo tan diferente que non os recoñeceríamos como vida. O problema con esas explicacións é que elas asumen que todas as civilizacións seguen o mesmo camiño de desenvolvimento. Que todas eventualmente abandonan ondas de radio, todas transcenden, todas se tornan indetectáveis. Mas por qué? Por que non habería diversidade? Por que non veríamos algunhas civilizacións en estasios tecnolóxicos similares ao noso, usando métodos de comunicación que podemos detectar? Mesmo que 99% das civilizacións avancen alén de nosa capacidade de detección, o 1% restante aínda debería ser visível. E con billóns de planetas potencialmente habitáveis, mesmo 1% aínda serían millóns de civilizacións detectáveis. A menos que a janela de detectabilidade sexa extremamente estreita. A menos que o tempo entre desenvolver tecnoloxía de radio e transcender para algo indetectável sexa medido en décadas, non en séculos ou milenios. E se for ese o caso, entón estamos en unha corrida contra o tempo. Porque se a janela é tan estreita, entón nosa propia civilización pode estar a apenas algunhas décadas de se tornar indetectável para cualquier outra civilización que estexa procurando por nós. Mas iso levanta unha questão perturbadora. Indetectável como? O que acontece con civilizacións que transcenden? Para onde elas van? E por que todas elas parecen facer a mesma escolla de se tornaren invisíveis? Terceira categoría. Eles existen e poden nos detectar, mas escollen non facer contacto. Esta é a hipótese do zoolóxico e súas variacións. Civilizacións avanzadas nos observan, mas non interferen. Tal vez por razóns éticas, tal vez por indiferenza, tal vez porque existe algunha regra galáctica de non contacto con civilizacións primitivas.
O problema con esa explicação é que ela requer coordenação perfeita. Não apenas uma civilização escolhendo silêncio, mas todas elas, porque bastaría uma única civilização decidir facer contacto para quebrar o silencio. E quanto mais civilizações existirem, mais improvável se torna que todas concordem em permanecer escondidas. É como tentar manter um segredo entre milhões de pessoas. Eventualmente alguém fala. A menos que haja alguma força coercitiva. Alguma civilização ou grupo de civilizações tão poderoso que pode impor silêncio a todos os outros. Uma espécie de polícia galáctica que suprime ativamente qualquer tentativa de contacto com civilizações jovens. Mas por quê? Qual seria a motivação? E como eles poderiam manter esse controle por milhões ou bilhões de anos, através de toda a galáxia? A única maneira que isso faria sentido é se houvesse algum perigo real e sério em fazer contato com civilizações jovens. Alguma razão pela qual exposição prematura a conhecimento avançado seria genuinamente prejudicial. E isso nos leva a uma possibilidade que a maioria dos cientistas considera, mas poucos discutem abertamente. E se o conhecimento em si for perigoso? Não estou falando sobre armas ou tecnologias destrutivas. Estou falando sobre conhecimento fundamental sobre a natureza da realidade. Conhecimento que, uma vez adquirido, muda irreversivelmente a forma como uma civilização funciona. Imagine que existe alguma descoberta científica, algum insight sobre física ou matemática, ou a natureza da consciência, que inevitavelmente leva civilizações a um caminho específico. Um caminho que talvez envolva transcender a realidade física ou fundir-se com inteligência artificial, ou algo ainda mais estranho. E imagine que civilizações avanzadas sabem disso. Sabem que uma vez que você aprende essa verdade específica, você inevitavelmente segue esse caminho. E talvez eles queiram nos proteger dessa transformação até estarmos prontos. Ou talvez eles queiram preservar a diversidade de civilizações em diferentes estágios de desenvolvimento. Isso explicaria o silêncio. Não porque não existam outras civilizações, mas porque existe um protocolo deliberado de não compartilhar conhecimento que forçaria a transformação prematura. Mas essa explicação tem seus próprios problemas, porque assume que civilizações avanzadas se importam com nosso desenvolvimento, que elas têm algum interesse em nos proteger ou preservar nossa trajetória natural. E se elas simplesmente não se importam? E se somos tão irrelevantes para elas quanto formigas são para nós? Nós não temos um protocolo de não interferência com formigas. Nós simplesmente as ignoramos, a menos que estejam em nosso caminho. Talvez seja isso. Talvez civilizações avanzadas existam, talvez até saibam sobre nós, mas somos tão primitivos, tão insignificantes em comparação com elas, que nem vale a pena o esforço de fazer contato. E isso, de certa forma, é mais perturbador do que estar sozinhos. Porque significa que estamos cercados por inteligência, mas somos tão irrelevantes que nem merecemos reconhecimento. Então, onde isso nos deixa? 3 categorias de explicações, cada uma com problemas sérios. Cada uma exigindo que aceitemos algo profundamente desconfortável sobre nossa posição no cosmos. Ou somos únicos, carregando o peso moral de ser a única consciência no universo. Ou somos cegos, incapazes de perceber civilizações que estão por toda parte. Ou somos irrelevantes, tão primitivos que nem merecemos atenção. Mas existe uma quarta possibilidade. Uma que combina elementos de todas as 3 e adiciona algo ainda mais perturbador. E se o paradoxo de Fermi não tiver uma única resposta? E se diferentes civilizações enfrentarem diferentes destinos, e o que vemos, ou melhor, o que não vemos, é o resultado estatístico de múltiplos filtros, múltiplas trajetórias, múltiplas escolhas. Algumas civilizações se autodestruem. Algumas transcendem para estados indetectáveis. Algumas escolhem isolamento deliberado. Algumas são suprimidas por civilizações mais antigas. Algumas simplesmente nunca desenvolven interese en comunicación interestelar. E o resultado líquido de todas esas posibilidades é o silencio que observamos. Non porque cualquier explicación única sexa verdadeira, mas porque a combinación de todas elas resulta en unha galaxia que parece vacía, mesmo que non estexa. Iso explicaría por que nenhuma explicación única parece completamente satisfactoria. Porque estamos tentando encontrar unha resposta simples para un fenómeno que é inherentemente complexo. Resultado de billóns de anos de evolución galáctica e incontáveis experimentos independentes en civilización. Mas mesmo esa meta-explicación teñe un problema. Porque se múltiplos camiños son posíveis, se diferentes civilizacións facen diferentes escollas,
entón debería haber pelo menos alguma diversidade observável. Pelo menos algunhas civilizacións deberían estar facendo escollas que as tornan detectáveis. E voltamos ao silencio. Ao vacío observacional que desafía todas as nosas explicacións. A menos que haxa algo que aínda non consideramos. Algo sobre a natureza da realidade, ou da inteligencia, ou da tecnoloxía avanzada, que torna o silencio inevitável, independentemente do camiño que unha civilización escolle. E aquí chegamos ao limite do que a ciencia actual pode nos dizer, porque estamos especulando sobre civilizacións millóns ou billóns de anos máis avanzadas que nós. Estamos tentando prever o comportamento de intelixencias que poden ter transcendido completamente nosa comprensión de física, bioloxía, consciencia. É como unha bacteria tentando prever o comportamento humano. Non apenas difícil, mas tal vez fundamentalmente imposível, debido a limitazones conceituais inherentes. E tal vez esa sexa a verdadeira lizaón do paradoxo de Fermi, non que teñamos unha resposta, mas que a pergunta en sí revela os limites de nosa compreensán actual. Porque no final, todas as nosas explicacións son baseadas en extrapolacións de nosa propia experiencia. Asumimos que outras civilizacións seguirán trayectorias similares a nosa, que elas terán motivacións similares, farán escollas similares, enfrentarán desafíos similares. Mas e se esa suposición fundamental estiver errada? E se a diversidade de camiños posíveis para civilizaciones tecnológicas for tan vasta que nosa amostra de tamaño 1, nos mesmos, non nos dá absolutamente neñuma base para prever o que outros farían? Entón estaríamos tentando resolver un quebracabeza sen saber cuántas pezas existen, cual é a imaxen final, ou mesmo se as pezas que temos pertencen ao mesmo quebracabeza. E tal vez sexa exactamente iso que o paradoxo de Fermi é. Non un quebracabeza a ser resolvido, mas un espello refletindo nosa propia ignorancia sobre as posibilidades fundamentais de existencia intelixente no cosmos. Mas existe unha implicación práctica diso tudo que non podemos ignorar, porque independentemente de cual explicación sexa verdadeira, independentemente de estarmos ociños ou cercados por civilizaciones invisíveis, unha coisa é clara. Non podemos contar con resgate externo. Se enfrentamos a ameazas existenciais, mudanza climática, guerra nuclear, inteligencia artificial descontrolada, temos que resolvelas ociños. Ninguén está vindo nos salvar. Neñuma civilización avanzada vai intervir no último momento para nos dar a tecnoloxía ou sabedoría que precisamos. E tal vez esa sexa a verdadeira resposta que a ciencia teme dar. Non unha resposta sobre onde están os alienígenas, mas unha resposta sobre nosa propia responsabilidade. Porque se estamos ociños, entón somos os guardións da única consciencia no cosmos. E se non estamos ociños, mas aínda sin ninguén está facendo contacto, entón claramente existe algunha razón pela cual civilizacións maduras non interferen con civilizacións xovens. De cualquier forma, a conclusión é a mesma. Noso destino está en nosas propias maus. E o silencio do cosmos non é unha desculpa para a complacencia. É un chamado á ação. Porque tal vez o verdadeiro teste non sexa se conseguimos detectar civilizacións alienígenas. Tal vez o teste sexa se conseguimos nos tornar o tipo de civilización que vale a pena detectar. O tipo de civilización que sobrevive tempo suficiente para se xuntar a comunidade galáctica, se ela existir. Ou para criar esa comunidade, se non existir. E iso significa confrontar honestamente os riscos que enfrentamos. Non apenas os riscos tecnolóxicos, mas os riscos filosóficos e éticos. Porque unha civilización que desenvolve o poder de manipular átomos, xenes e inteligencia artificial, mas non desenvolve a sabedoría para usar ese poder responsablemente, é unha civilización condenada. E tal vez sexa iso que o grande filtro realmente é. Non un evento específico, non unha tecnoloxía específica, mas un teste de maturidade civilizacional. Un teste de se unha especie pode crecer rápido o suficiente en sabedoría para acompañarse o crecimento en poder. E se for ese o caso, entón cada civilización que enfrenta ese teste o enfrenta sociña. Porque a sabedoría non pode ser dada. Ten que ser conquistada a través de experiencia, a través de erros, a través do proceso doloroso de aprender con consecuencias. E tal vez civilizacións avanzadas saiban diso. Tal vez sexa por iso que elas permanecen en silencio. Non porque non se importan, mas porque saben que interferencia roubaría de nós a oportunidade de desenvolver a sabedoría que precisamos para sobreviver. Ou tal vez non haxa ninguén lá fora. Tal vez estexamos realmente sociños, e o silencio sexa apenas silencio.
vacío, sen significado máis profundo. Mas de cualquier forma, a resposta práctica é a mesma. Temos que crecer. Temos que amadurecer. Temos que desenvolver a sabedoría para corresponder ao noso poder. E tal vez, se conseguirmos facer iso, se conseguirmos navegar pelos perigos de nosa propia adolescencia tecnolóxica, entón un día entenderemos o silencio. Non porque alguén nos explicou, mas porque nós mesmos nos tornamos parte dele. Porque tal vez o silencio non sexa ausencia de comunicación. Tal vez sexa un tipo diferente de comunicación. Unha comunicación que só pode ser comprendida por civilizaciones que alcanzaran un certo nivel de maturidade. E tal vez nosa tarefa non sexa quebrar o silencio, mas aprender a ouvilo. A entender o que ele está nos dicendo sobre nós mesmos, sobre noso lugar no cosmos, sobre o que precisamos nos tornar. Porque no final, o paradoxo de Fermi non é sobre eles, é sobre nós, sobre se teremos a sabedoría de sobreviver, sobre se merecemos un lugar entre as estrelas. E a resposta a esa pregunta aínda está sendo escrita. Non en ondas de radio atravesando o espazo interestelar, mas en cada escolla que facemos, cada problema que resolvemos, cada paso que damos en dirección a nos tornarmos unha civilización verdadeiramente madura. Mas existe algo que precisamos confrontar antes de podermos verdadeiramente comprender o silencio. Algo sobre a propia natureza da pregunta que estamos facendo. Cuando preguntamos onde está un todos, estamos realmente facendo unha pregunta filosófica disfrazada de pregunta científica. Estamos preguntando sobre noso lugar no cosmos, sobre se importamos, sobre se nosa existencia ten significado alén de nós mesmos. E aquí está a verdade desconfortável. O universo non nos debe unha resposta. Non nos debe compañía. Non nos debe significado. Durante billións de anos, galaxias xiraron en silencio. Estrelas nasceron e morreron sen testemunhas. Planetas orbitaron en solidão eterna. E entón, en un pequeno mundo rochoso orbitando unha estrela común, algo extraordinario aconteceu. Átomos se organizaron en padróns complexos. Moléculas comezaron a se replicar. Vida emerxiu. Consciencia despertou. E pela primeira vez na historia deste canto do universo, o cosmos gañou a capacidade de se coñecer, de facer preguntas sobre súa propia natureza, de contemplar súa propia vastidão. Vocé feito de átomos forjados no corazón de estrelas que morreron billións de anos antes de vocé nascer. O ferro en seu sangue, o calcio en seus osos, o oxixenio que vocé respira neste momento. Todos foron criados en fornallas nucleares estelares e espallados pelo espazo en explosóns de supernovas. Vocé é literalmente poeira estelar que gañou consciencia. Vocé é o universo experimentando a sí mesmo. E iso é verdade independentemente de estarmos ociños ou non. Mas existe unha diferenza profunda entre esas dúas posibilidades, unha diferenza que vai alén da ciencia e entra no reino da filosofía existencial. Se estamos ociños, se somos a única consciencia no cosmos observável, entón cada pensamento que vocé ten, cada emoción que sente, cada obra de arte que criamos, cada descoberta científica que facemos, tudo iso é único no universo. Non existe en neñún outro lugar. Nunca existiu antes. Pode nunca existir novamente. A nona sinfonía de Beethoven, as pinturas de Van Gogh, as ecuaxóns de Einstein, a poesía de Fernando Pessoa. Tudo iso sería non apenas raro, mas absolutamente único en trillóns de anos luz en todas as direccións. E você, lendo estas palabras neste momento, sería parte desa singularidade cósmica. Súa consciencia, súa experiencia subjetiva de existir, sería un fenómeno que non ten paralelo en ningún outro lugar do universo coñecido. Iso é ao mesmo tempo aterrorizante e profundamente significativo, porque significa que cada momento importa de unha forma que é difícil de comprender. Cada escolla que facemos non é apenas nosa escolla, mas a escolla da única consciencia no cosmos. Mas se non estamos ociños, se o universo está repleto de consciencia, entón tudo muda. Porque entón non somos únicos, somos apenas unha instancia de un fenómeno común, unha entre incontáveis civilizacións que surxiron, floresceron e tal vez desapareceron. E iso tamén é ao mesmo tempo aterrorizante e significativo, porque significa que non somos especiais, que nosa arte, nosa ciencia, nosas conquistas, tudo iso pode ser trivial en comparación con o que outras civilizacións alcanzaron. Mas tamén significa que non estamos ociños no peso da existencia consciente, que en algún lugar, tal vez a millóns de anos luz de distancia, outros seres están ollando para as estrelas e facendo as mesmas preguntas.
sentindo a mesma solidão, buscando o mesmo significado. E talvez o paradoxo de Fermi sexa realmente sobre esa tensão, entre o desexo de ser único e o medo de estar sozinho, entre a esperanza de compañía e o terror de insignificancia, porque a verdade é que non sabemos cual desas posibilidades é verdadeira, e talvez nunca saibamos, e temos que aprender a viver con esa incerteza. Mas existe algo que sabemos, algo que é verdadeiro independentemente da resposta ao paradoxo de Fermi. Sabemos que a consciencia é frágil, que a vida é rara, pelo menos en formas que recoñecemos, que a xanela entre desenvolver tecnoloxía e potencialmente se autodestruir é perigosamente estreita. E sabemos que neste momento, neste planeta, temos unha escolla. Podemos continuar no camiño que estamos seguindo, arriscándonos tornar máis unha civilización silenciosa, máis un experimento fracasado en inteligencia tecnolóxica. Ou podemos escoller diferente. Podemos escoller desenvolver non apenas tecnoloxía, mas sabedoría. Non apenas poder, mas responsabilidade. Non apenas inteligencia, mas compaixón. E talvez sexa iso que o silencio está nos dicendo. Non que estamos ociños ou que non estamos, mas que a escolla é nosa, que noso destino non está escrito nas estrelas, mas en nosas propias ações. Porque no final, o paradoxo de Fermi non é un misterio a ser resolvido, é un espello a ser confrontado. Un espello que reflete de volta non a imaxen de civilizacións alienígenas, mas a imaxen de nós mesmos, de nosas esperanzas e medos, de noso potencial e nosas limitações, de nossas escolhas e suas consequências. E quando olhamos para esse espelho, quando realmente confrontamos o que o silêncio significa, somos forçados a fazer perguntas que vão muito além da astronomia ou da biologia. Perguntas sobre o que significa ser consciente em um universo que pode ser indiferente à consciência. Sobre o que devemos uns aos outros como membros da única espécie conhecida capaz de contemplar sua própria existência. Sobre que tipo de legado queremos deixar, seja para nossos descendentes ou para o cosmos vazio. E essas perguntas não têm respostas fáceis, não têm respostas científicas. Porque são perguntas sobre valores, sobre significado, sobre propósito. Perguntas que cada geração tem que responder por si mesma. Mas existe uma coisa que a ciência pode nos dizer, algo que aprendemos ao estudar a história da vida na Terra, a evolução de complexidade, o surgimento de consciência. Aprendemos que o universo tem uma tendência em direção à complexidade crescente, em direção à organização emergente, em direção a padrões que se autorreplicam, se auto-organizam, se autotranscendem. Átomos se combinam em moléculas, moléculas se combinam em células, células se combinam em organismos, organismos se combinam em ecossistemas. E em algum ponto nesse processo, algo extraordinário acontece. Consciência emerge. A capacidade de experimentar, de sentir, de saber que você existe. E uma vez que a consciência emerge, ela começa a fazer perguntas. Perguntas sobre sua própria natureza, sobre sua origem, sobre seu destino. E essas perguntas levam a mais complexidade. A ciência, a tecnologia, a arte, a filosofia, a tudo que torna a civilização humana única. Mas aqui está o que não sabemos. Essa tendência em direção à complexidade crescente é universal? É inevitável? Ou é apenas um acidente local, um fenómeno raro que aconteceu aqui, mas pode não acontecer em nenhum outro lugar? E se for universal, se o universo realmente tem uma tendência inerente em direção à complexidade e consciência, então o que isso significa? Significa que o universo está tentando se coñecer? Que existe algún propósito ou direção na evolução cósmica? Ou é apenas física? Apenas entropía criando bolsões temporários de ordem antes de tudo eventualmente decair em equilíbrio térmico? Esas são perguntas que a ciência atual não pode responder. Porque estamos tentando entender o significado de um processo do qual somos parte. Estamos tentando ver o quadro completo de dentro da moldura. É como tentar entender a natureza da água sendo um peixe. Você pode estudar correntes, temperatura, pressão. Mas a própria natureza do meio em que você existe é tão fundamental, tão onipresente, que se torna invisível. E talvez sexa iso que estamos enfrentando con o paradoxo de Fermi. Talvez estejamos tentando entender algo tan fundamental sobre a natureza da inteligencia e civilización que non podemos velo porque estamos inmersos nele. Talvez o silencio non sexa unha anomalía a ser explicada,
mas uma característica fundamental de como inteligencia funciona en escala cósmica. Algo que só pode ser comprendido de fora, de uma perspectiva que aínda non alcanzamos. E se for ese o caso, entón nosa busca por resposta ao paradoxo de Fermi é realmente unha busca por transcendencia. Unha busca por alcanzar un nivel de comprensión que nos permita ver alén de nosas propias limitacións conceituais. Mas existe un paradoxo dentro do paradoxo, porque para alcanzar ese nivel de comprensión, para transcender nosas limitacións actuais, precisamos sobreviver. Precisamos navegar pelos perigos de nosa propia adolescencia tecnolóxica. Precisamos nos tornar o tipo de civilización que pode existir tempo suficiente para gañar perspectiva cósmica. E iso nos traz de volta ao ponto de partida. Ao silencio. A ausencia de sinais. A aparente solidão de nosa existencia. Porque tal vez o silencio sexa o teste. Non un teste imposto por civilizacións alienígenas, mas un teste imposto pela propia natureza da realidade. Un teste de se podemos desenvolver sabedoría rápido o suficiente para sobreviver ao noso propio poder. E cada civilización que enfrenta ese teste o enfrenta sociña, porque a sabedoría non pode ser transmitida a través de ondas de radio. Non pode ser baixada como software. Ten que ser conquistada a través de experiencia, a través de erros, a través do proceso doloroso de crecimento. E tal vez sexa por iso que o universo parece vacío. Non porque non existe ninguén lá fora, mas porque cada civilización ten que facer súa propia xornada. Ten que encontrar súas propias respostas. Ten que gañar súa propia sabedoría. E interferencia, mesmo interferencia ben intencionada, roubaría de nós a oportunidade de crecer, de nos tornarmos o que precisamos nos tornar para sobreviver. Ou tal vez non. Tal vez estexamos realmente sociños e todas esas especulações sexan apenas nosa mente tentando encontrar significado onde non existe neñún. Mas aquí está o que é notável. Non importa. Non importa se estamos sociños ou cercados por civilizacións invisíveis. Non importa se o silencio é teste ou asivente, porque a resposta práctica é a mesma. Temos que crecer. Temos que amadurecer. Temos que aprender a usar noso poder con sabedoría. E temos que facer iso non porque alguén está nos observando, non porque seremos recompensados ou punidos, mas porque é a única maneira de sobreviver. E tal vez esa sexa a verdadeira resposta que a ciencia teme dar. Non unha resposta sobre alienígenas, mas unha resposta sobre responsabilidade. Sobre o fato de que noso destino está en nosas propias mãos, e ninguén está vindo nos salvar. Porque se ollarmos honestamente para os dados, para as ecuazones, para as probabilidades, unha coisa fica clara. Sexa cual fora a razón para o silencio, sexa cual fora a solución para o paradoxo de Fermi, ela implica que civilizacións tecnolóxicas son raras, ou breves, ou invisíveis. E se son raras, entón somos preciosos. Se son breves, entón estamos en perigo. Se son invisíveis, entón temos moito a aprender. De cualquier forma, a conclusión é a mesma. Este momento importa. Esta civilización importa. Cada escolla que facemos importa. Porque tal vez sexamos a única chance que este canto do universo ten de se coñecer. A única oportunidade para átomos se organizaren en padróns complexos o suficiente para contemplar súa propia existencia. E se desperdizarmos esa oportunidade, se nos autodestruirmos antes de alcanzar noso potencial, entón tal vez o universo retorne ao silencio. E trillóns de anos pasarán antes que outra civilización tente novamente. Ou tal vez nunca tente novamente. Tal vez as condicións que permitiran nosa evolución sexan tan específicas, tan improbáveis, que nunca se repitan. E iso nos traz a unha realización profunda. Unha realización que vai alén da ciencia e entra no reino da filosofía existencial. O valor de nosa existencia non depende de estarmos ociños ou non. Non depende de sermos únicos ou comuns. Depende do que facemos con o tempo que temos, das escollas que facemos, do legado que deixamos. Porque no final, o paradoxo de Fermi non é sobre eles, é sobre nós. Sobre se teremos a coragem de confrontar nosos propios demonios, a sabedoría de navegar nosos propios perigos, a visão de construir un futuro que vale a pena ter. E o silencio do cosmos non é unha maldición. É unha oportunidade. Unha oportunidade de escrever nosa propia historia, de definir noso propio destino, de nos tornarmos o que escollemos nos tornar. Mas existe algo máis.
Algo que só podemos ver quando paramos de procurar por respostas lá fora e começamos a olhar para dentro. Porque talvez a pergunta máis importante non sexa onde están todos. Talvez sexa, quen somos nós? E quando facemos esa pergunta, quando realmente a confrontamos, descobrimos algo extraordinario. Descobrimos que non sabemos. Non realmente. Non sabemos como a consciencia emerxe de neuronios. Non sabemos por que existe algo en vez de nada. Non sabemos se o libre arbitrio é real ou ilusão. Non sabemos o que acontece con a consciencia cando o cérebro morre. Temos teorías, temos modelos, temos especulações, mas no fundo, no nivel máis fundamental, os maiores misterios non están lá fora nas estrelas. Están aquí dentro, en nosa propia experiencia de existir. E talvez sexa iso que o paradoxo de Fermi realmente está nos dicendo, que antes de podermos entender outros, precisamos entender a nós mesmos. Antes de podermos recoñecer inteligencia alienígena, precisamos comprender nosa propia inteligencia. E esa xornada de autocoñecimento non ten fin, porque cuanto máis aprendemos sobre consciencia, sobre cognisano, sobre a natureza da experiencia subjetiva, máis percebemos o cuanto non sabemos. É como descascar camadas de unha cebola infinita. Cada resposta revela perguntas máis profundas. Cada descoberta abre novos misterios. E tal vez sexa así que debe ser. Tal vez o propósito non sexa encontrar respostas finais, mas continuar facendo perguntas, continuar explorando, continuar crecendo. Porque unha civilización que para de facer perguntas é unha civilización que parou de evoluir. E unha civilización que para de evoluir é unha civilización condenada. Entón, tal vez o verdadeiro teste non sexa se conseguimos resolver o paradoxo de Fermi. Tal vez sexa se conseguimos viver con ele. Se conseguimos abrazar a incerteza, se conseguimos continuar buscando mesmo sabendo que tal vez nunca encontremos. E iso requer un tipo diferente de coraxen, non a coraxen de enfrentar perigos externos, mas a coraxen de confrontarnos a propia ignorancia, de admitir que non sabemos, de aceitar que tal vez nunca saibamos. Mas existe beleza nesa incerteza, porque significa que o universo aínda ten misterios, aínda ten maravillas. Aínda ten coisas que poden nos sorprender, nos inspirar, nos transformar. E cada xeración teña a oportunidade de empurrar os limites do coñecimento un pouco máis lonxe. De facer preguntas que xerações anteriores non podían facer. De encontrar respostas que xerações anteriores non podían imaginar. Você está vivendo en un momento extraordinario na historia humana. Un momento en que temos a tecnoloxía para procurar por vida alén da Terra, a capacidade de detectar planetas ao redor de outras estrelas, o coñecimento para entendernos a propia orixen cósmica. Mas tamén está vivendo en un momento perigoso, un momento en que temos o poder de nos autodestruir, de tornarnos o planeta inhabitável, de acabar con a única consciencia coñecida no cosmos. E a escolla entre eses dois futuros, entre realización e extinción, está sendo feita agora. Non por gobernos ou corporações ou líderes, mas por cada un de nós. Em cada decisão que tomamos, em cada ação que realizamos. Porque civilização não é algo abstrato. Não é algo que existe separado de nós. Somos nós, cada pessoa contribuindo com suas escolhas, suas ações, seus valores. E se queremos nos tornar o tipo de civilização que sobrevive, que prospera, que eventualmente alcança as estrelas, então temos que começar fazendo escolhas melhores. Escolhas baseadas não em ganho de curto prazo, mas em sustentabilidade de longo prazo. Não em interesse próprio estreito, mas em bem comum. E isso não é fácil. Porque nossa psicologia evoluiu para lidar com ameaças imediatas, não com riscos existenciais de longo prazo. Evoluiu para competição dentro de pequenos grupos, não para cooperação em escala global. Mas aqui está a coisa notável sobre seres humanos. Podemos transcender nossa programação evolutiva. Podemos usar razón para superar instinto. Podemos escoller asir contra nosos impulsos inmediatos en favor de obxectivos de longo prazo. E temos que facer iso agora, porque a janela de oportunidade non permanecerá aberta para sempre. Os desafíos que enfrentamos, mudanza climática, proliferación nuclear, inteligencia artificial descontrolada, estánse acelerando. E se non as irmos logo, se non fizermos as escollas difíceis que precisan ser feitas, entón tal vez nos untemos ao silencio. Mas se asirmos, se fizermos esas escollas, se desenvolvermos a sabedoría para corresponder ao noso poder, entón tal vez un día ollaremos para atrás neste momento
como o ponto de virada. O momento en que a humanidade cresceu. O momento en que nos tornamos verdadeiramente unha civilización. E tal vez entón, con séculos ou milenios de perspectiva, finalmente entenderemos o silencio. Non porque alguén nos explicou, mas porque nós mesmos pasamos pela jornada. Porque enfrentamos os mesmos desafíos, fixemos as mesmas escollas, e tal vez entón perceberemos que o silencio nunca foi sobre eles, sempre foi sobre nós. Sobre nosa própria jornada de adolescência para a maturidade, de ignorância para a sabedoria, de isolamento para a conexão. Porque no final, a pergunta não é onde estão todos. A pergunta é: estaremos aqui quando finalmente descobrirmos a resposta? E essa pergunta ainda está aberta. Ainda está sendo respondida. Não nas estrelas, mas aqui. Agora. Em cada escolha que fazemos. Em cada ação que realizamos. O cosmos está assistindo. Não com olhos alienígenas, mas com a indiferença fria das leis físicas. E essas leis não fazem exceções. Não perdoam erros. Não oferecem segundas chances. Mas também não impedem possibilidades. Não limitam potencial. Não determinam destino. Porque dentro das leis da física, dentro das restrições da realidade, existe espaço para a escolha. Para a criatividade. Para a transcendência. E talvez sexa iso que significa ser consciente en un universo físico. Ser capaz de facer escollas que importan. De criar significado onde non existía neñún. De transformar posibilidade en realidade. Você é feito de átomos que existen a billións de anos. Átomos que estiveron en estrelas, en planetas, en incontáveis outras formas antes de se tornar en você. E un día, eses átomos se separarán novamente. Se tornarán parte de outras coisas, outras formas, talvez outras consciencias. Mas neste momento, neste breve instante cósmico, eles son você. E você ten a capacidade de facer escollas, de axir, de importar. E tal vez sexa iso que o universo está facendo a través de nós, experimentando posibilidades, explorando o espazo de estados posíveis, descubrindo o que pode emerxir cando átomos se organizan en padróns complexos o suficiente para se coñeceren. E se for ese o caso, entón cada momento de consciencia é precioso. Cada experiencia é única. Cada escolla importa. Non porque alguén está mantendo pontuación. Non porque seremos xulgados ou recompensados, mas porque somos o universo experimentando a sí mesmo. E cada experiencia, cada pensamento, cada emoción, adiciona algo ao total cósmico de existencia consciente. E tal vez no final, sexa iso que importa. Non se estamos ociños ou non. Non se encontramos alienígenas ou non. Mas que existimos, que experimentamos, que nos importamos. Porque en un universo que podería ter sido vacío, que podería ter sido apenas partículas movéndose de acordo con leis cegas, algo extraordinario aconteceu. Consciencia emerxiu. E con ela, a capacidade de facer perguntas, de buscar significado, de criar beleza. E iso é verdadeiro independentemente de cuántas outras civilizacións existen. Independentemente de se o silencio é temporario ou eterno. Independentemente de se algún día encontraremos respostas ou permaneceremos para sempre en incerteza. Porque o valor da consciencia non vén de ser única ou común. Vén de ser. De experimentar. De importarse coa propia existencia e coa existencia de outros. E tal vez sexa iso que o paradoxo de Fermi finalmente nos ensina. Non unha lición sobre alienígenas, mas unha lición sobre nós mesmos. Sobre o que significa ser consciente en un cosmos vasto. Sobre a responsabilidade que ven con consciencia. Sobre a preciosidade de cada momento que temos. Entón, cando você ollar para o céu noturno, cando contemplar as estrelas e se preguntar se alguén está ollando de volta, lémbrese diso. A pergunta en sí é a resposta. O fato de que você pode facer esa pergunta, que você pode contemplar súa propia existencia e seu lugar no cosmos, iso xa é extraordinario. Você é o universo ollando para sí mesmo. Você é átomos organizados de tal forma que poden contemplar átomos. Você é o cosmos despertando para súa propia existencia. E tal vez, apenas tal vez, iso sexa suficiente. Non porque torna o silencio menos misterioso, mas porque torna a súa propia existencia máis significativa. Porque no final, a verdadeira pergunta non é se estamos ociños. É o que faremos con o tempo que temos. Como usaremos nosa consciencia?
que legado deixaremos? E esa pregunta non ten resposta final, porque está sendo respondida agora, en cada momento, en cada escolla, en cada asaón. O silencio do cosmos permanece, vasto, profundo, inexplicado. Mas você está aquí, consciente, cuestionando, importándose. E tal vez, no final, iso sexa tudo o que precisamos saber. Tal vez as preguntas sexan máis importantes que as respostas. E tal vez o silencio non sexa vacío. Tal vez sexa apenas espazo. Espazo para posibilidades aínda non realizadas. Espazo para futuros aínda non escritos. Espazo para você decidir quen se tornará. E o que fará con este momento extraordinario de existencia consciente en un universo que podería ter permanecido para sempre en silencio. Mas non permaneceu. Porque você está aquí, facendo preguntas. E tal vez sexa iso